O Concello de Pontevedra e o Reitorado da Universidade están de acordo en que o campus da cidade acolla o grado de Deseño e Creación. Por iso, para facelo realidade, o alcalde reuniuse esta mañá co decano comisario da nova titulación e coa directora das DEMGA para manifestarlles todo o seu apoio. Creemos que esa titulación é necesaria. Estamos nun momento, ademais, en que o campus de Pontevedra, que é un campus pequeno, pero moi especializado, e que ten unha línea correcta que ten que ver coa moda, co diseño, coa creatividade, con moitas cousas e que ten moito futuro. Non podemos de ninguna maneira perder esta oportunidade. Esta titulación foi aprobada pola Xunta de Galicia no ano 2017. Sen embargo, tras un aprazamento o ano pasado, a Facultade de Belas Artes encóntrase na actualidade na última fase de tramitación para que o novo grao sea unha realidade no curso 2020-2021. Consideramos que, que tanto no campus CREA encaixa perfectamente, eso así o manifesto o rector e creo que é fácil de entender, e consideramos que é unha oportunidade de crecemento da universidade, do campus de Pontevedra, da cidade, e consideramos que encaixa perfectamente neste plantexamento, non? A intención por parte do Reitorado é que as dúas titulacións compartan espazo, provisionalmente na Facultade de Belas Artes. O problema estaría entón no número de prazas. Todos os días, cando é a época de matrículas, recibimos chamadas de posibles candidatos que queren facer un grado en deseño, e me preguntan, e se non podemos, e onde podemos facelo? Queren ir á universidade e estudiar deseño. E en Galicia a día de hoxe non temos unha resposta que darles. Eu creo que iso resume totalmente a cuestión, e non nos podemos permitir iso cando, ademais, o podemos facer e o podemos facer ben. Dende o Reitorado aseguran que van a traballar para que non se perdan prazas en ningunha outra titulación, xa que están convencidos de que a demanda, tanto en Belas Artes como en Deseño e Creación, é altísima. A Xunta de Galicia, digamos que o que exixe agora mesmo é que, por temas demográficos, a baixada demográfica que temos agora mesmo, exixe que nun campus universitario, cando se crea unha titulación nova, que esas prazas saian ou ben de outra titulación ou de todo o campus. Aquí sempre se planteou que en principio sairían da facultade do grado en Belas Artes, pero si tamén é certo que o Reitorado está traballando en intentar que esas plazas non se retiren, sobre todo porque a Xunta tamén permite, recuperar esas plazas en aquelas titulacións que teñen unha alta demanda. Actualmente en España solamente 5 universidades públicas ofrecen a titulación de Deseño e Creación, o que demostra a pouca oferta que hai no noso país. Ademais, no caso de que esta nova titulación se levase a cabo, esta contemplaría dúas mencións, unha en Deseño e Moda e outra en Deseño Gráfico e Multimedia. O alcalde tamén quiso aclarar esta mañá que o problema non é que haxa unha falta de espazo e recordou que o Concello de Pontevedra ten a disposición da universidade unha parcela de 1000 metros situada fronte ao campus que podería albergar no futuro as titulacións de Belas Artes e de Deseño e Creación.